Pois sí, bastante, porque cada unha ten as súas dificultades, porque, por exemplo, a espada, o difícil é que tes de branco todo o corpo, te poden sorprender nas pernas, nos brazos, no corpo, en todo. Floreto, o que ten de difícil é que hai prioridade, que iso xa é máis complicado. Fixen segunda nun nacional en Barcelona, octava no Campeonato de España. Fai xa 4 anos fixen primeira nun criterium que é como o Campeonato de España, pero de categorías menores. Entre as 6 primeiras do ranking da miña categoría. Non me veño tan abaixo tan facilmente, é dicir, que se vou perdendo por moita diferencia, son capaz de mantener a compostura. Está todo interconectado porque se fallas na mente, despois tamén te falla a técnica e a táctica, e ao final é sempre o que nos di o noso entrenador, que temos que ter moi en conta todas as cousas. Dende o meu punto de vista, eu diría que o principal sí que é todo a mente, o que pensas, a túa atención, a concentración que tes no asalto, porque ao final a técnica e a táctica pódese traballar, pero a mente é máis difícil. Eu diría que os meus compañeiros da sala, porque ao final son cos que entreno e eu tiro con eles, gústame algunha acción das que fan e digo, pois vou intentar facer eso e pídolles consellos para que me axuden. Este ano gustaríame pasar da pool, que é a primeira ronda, porque foi o máximo que fixen o ano pasado en Grenoble, que é a segunda que teño. Houve co obxectivo de facer un bo resultado.